Galicia non renuncia ás verbenas. Este verán volveremos a gozar da música e do baile das orquestras. A espera do que decida a Xunta e o Goberno do Estado, todo apunta que os cantantes e os músicos galegos volverán a subirse ao escenario a mediados de xullo. Creo que o mensaxe que temos que mandar é de optimismo, de pensar que posiblemente sea outro tipo de verbena, unha verbena pois, que empece máis temprano, termine máis temprano, a 1 da mañán, ás 12, 1, como moitísimo ás 2, dependerá un pouco de evolución do COVID, si sobre o 20-25 de xullo hai repuntes en Galicia, desde que entre pois, toda a xente que vai vir de vacacións aquí, e entón, se non hai un rebrote, porque non se van a poder facer festas un pouco máis familiares, posiblemente. Iso si, borradevos da mente a imaxe tradicional de verbena, porque este ano haberá límite de aforo e haberá que manter as distancias sociais, así que de bailar agarrados quedará soamente para os círculos máis íntimos. Serán, eu creo que verbenas máis familiares, máis da propia familia ou da propia parroquia, non? Por decirlo así. De decir, bueno, vamos a procurar pois que seguramente non vai xente de fora de un pobo a outro, pero pa xente do pobo que se relaciona xa diariamente, por que non? Repito que a pandemia vai marcar moitísimo eso. Se non hai rebrotes, é indudable que non vamos a permanecer ocultos na casa todo o tempo, non? Pouco a pouco, esa forma de socialización vai estar aí e vamos a poder asumila. En Galicia hai actualmente unhas 130 orquestras. Ningunha delas quere perder aos seus traballadores, pero a incerteza do que acontecerá nos vindeiros meses pon en risco a súa supervivencia. O mes de setembro vamos a entrar na temporada baixa para nós. A temporada baixa xa é de pérdidas normalmente. Entón, se o verano é ruinoso, a temporada baixa é ruinosa, nós hasta o próximo mes de maio non vamos a poder ter ingresos decentes para sosterse. Entonces, as pérdidas son totales e absolutas, porque estamos ante unha circunstancia na que non podemos predecir que vamos a traballar nin que vamos a poder facer. Esa incertidume é a que fai que as empresas nestes momentos pensen realmente se van a salir ou non van a salir. A Asociación Galega de Orquestras pide ás comisións de festas que non suspendan as verbenas este verán, porque están convencidos de que se pode desfrutar da música ao mesmo tempo que se garanta a seguridade.